Andrea, ya está. Ahora sí. Varao. No, son distintos. Ah, vale. Dentro. A ver, capitana. ¡Bravo! ¡Uy! Caray. Bien, bien. Dios. Esa no valió. Que botó en el suelo. Dentro. Desde a pista de Vilamartín Pequeno estamos aquí con Hugo, que foi o campeón da primeira xornada da LNB da zona norte. Que tal, Hugo? Resultouche moi costoso ganar? Moi costoso. Moito máis do esperado. Moito máis do Pero esperado. non esperaba ganar. Atopaches moita competencia con entrada desta xente nova que veu de Lugo, a Madia Leva e outra xente que se incorporou de Mondoñedo, que fomos 50 persoas, creo que nesta edición. Moito, veñen pisando moi forte os novos e moi ben. Bueno, pero tú xa estás acostumado a ganar de vez en cando. É a segunda vez. Vas? Estou acostumado a ganar segundo. Bueno, pero o trofeo, que foi o trofeo? Requeixo. Xa o probaches, non? Non. Pero según me comentan é un dos teus postres favoritos. Sí, dos máis favoritos. Tanto tú como o subcampeón con Marquitos creo que vais repartir, a degustar entre os dous esta noite que marcha por riba de hoy. Moi ben, alegro moito. Alá, informou eu mesmo. A ver, contanos. Na primeira fase está ben, porque pasan 2 de 5. E 2 de 5 a 3 carreiras está ben, para eliminar 3. Pero despois podíase xugar a unha carreira na máis, hasta a final. Que no inverno vais a facer moi largo. Que vos parece? A unha carreira daslle máis opción a que gane un que veña de novo. Porque a 3 carreiras pasa o máis regular. Eu tamén digo, se o partido empeza ás 4, todo o mundo aquí ás 4
4 menos cuarto, non ás 5 da tarde. Eso é verdad.